A nova oficina de apoio ao profesorado vaise crear por lei co obxectivo de darlle o máximo rango normativo e ofrecer así aos docentes a maior protección e asesoramento con este novo servizo. Esta nova ferramenta, avanzada polo presidente Alfonso Rueda xa no verán, vaise materializar mediante unha modificación da Lei de Convivencia e Participación da Comunidade Educativa. A Consellería está ultimando neste momento a iniciativa para asesorar, informar, amparar e protexer aos docentes. Os cambios legais plasmarase este outono na Lei de Medidas Fiscais de Administracións do vindeiro ano, texto que recollerá os detalles para a creación da devandita oficina. Este proxecto forma parte da estrategia da Xunta para reforzar a figura do profesorado e a súa autoridade como garante da convivencia. Paralelamente, co fin de prestixiar a profesión e blindar a calidade do sistema educativo, trabállase na actualización da carreira docente co fin de dar resposta aos desafíos de presente e futuro. Neste eido, desde a Consellería, abógase por implementar canto antes unha mellora do proceso de oposicións, o que inclúe a necesaria actualización dos temarios. Tamén se está traballando nun plan de igualdade para o profesorado en diálogo coas organizacións sindicais, unha iniciativa que busca progresar nun entorno laboral seguro, respectuoso e equitativo para a diversidade das persoas que interactúan nos centros e que engloba persoal docente e non docente.